Un total de 5 confrarías do Barbanza beneficianse das axudas para mellorar as condicións de traballo e seguridade nos portos. O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, ven a informar das axudas para proxectos que contemplen a modernización de infraestructuras en portos, lugares de desembarque e lonsas. Concretamente, na comarca do Barbanza vanse beneficiar 5 portos, que recibirán unha inversión de máis de 254.000 euros. Estas achegas supoñen un investimento en Galicia de máis de 850.000 euros. O seu obxectivo é mellorar a seguridade e condicións de traballo dos profesionais que desenvolven a actividade nestes espazos. A Xunta colabora na financiación da adquisición de equipamentos destinados á mellora de operatividade dos portos pesqueiros relacionados coa descarga de pesca e con movementos de cargas dentro do porto. Financianse 2 guindastres eléctricos, 23 carretillas elevadoras eléctricas, 4 transpaletas eléctricas, 34 manuais e 6 empilladores eléctricos. O equipamento é para 25 confrarías de pescadores de Galicia. As axudas enmárcanse no programa de equipamentos nos portos pesqueiros de Galicia, que inclúe intervencións precisas para dotar ou mellorar as instalacións que prestan servizo ás embarcacións, mariñeiros e mariscadores. Así, na comarca do Barbanza, a confraría de Portosín recibirá 51.300 euros para a modernización na descarga de produtos pesqueiros. A confraría de Portodosón recibirá 31.545 euros para a adquisición de carreta eléctrica elevadora e transpaleta eléctrica. A confraría da Pobra do Caramiñal vai recibir 25.990 euros para a modernización de equipamentos para o traslado de produtos pesqueiros dende o punto de desembarque Lonsa e 3.990 euros para modernizar o equipamento manual para desplazamentos de produtos no edificio da Lonsa. A confraría de Muro recibirá 37.100 euros para a modernización de infraestructuras na Lonsa e a de Noia para melloras nas lonsas de Noia, 104.717 euros.